Imos coa información deportiva. Derrota do EFM Concello de Boiro que deixa as boirenses sen liderado. O filial do Lostrego superou as do Barbanza aproveitando os seus erros defensivos. Logo de 16 xornadas encadeando triunfos, o Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro saboreou o amargo sabor da derrota. Tropezou que doi dobremente, xa que as barbanzás veñen tamén de perder o liderado da primeira división femenina Arzúa Ulloa. O conxunto adestrado por Miguel Ángel Ramos sabía que se medía un rival complicado, o Lostrego B, nun terreo de xogo con dimensións reducidas, algo que lastrou o equipo de Boiro. Sen embargo, as sensacións eran boas nos primeiros compases do duelo, pero pasado un minuto do cuarto de hora de xogo, o filial do conxunto de Gondomar tomou a dianteira, aproveitando un desaxuste defensivo das boirenses. As visitantes tiñan o control do esférico, pero non lograron despregar todo o seu arsenal. Aínda así, puxeron o empate no 42 grazas ao tanto de Barrigueira. O descanso parecía que sentou ben as boirenses, xa que seguiron con máis ocasións nas súas botas, rondando a remontada que chegou no 59 co gol de Carla García. As pupilas de Ramos controlaban o encontro, ou iso semellaba, ata que dous novos erros impulsaron o filial do Lostrego. En 4 minutos, no 72 e no 76, as locais deronlle outra vez a volta ao marcador para poñer o 3-2 grazas aos erros defensivos aproveitados pola dianteira Mónica Rodríguez. O encontro non rematou aí, xa que a Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro puido empatar o duelo dende o punto de penalti. No 84 tiveron un lanzamento de 11 metros que detivo a meta local por partida dobre. Primeiro o tiro e segundo o rexeitamento. Polo que 3-2 mandou no marcador co asubío final. Derrotado Boiro, que sumada a vitoria do Orzán ante o Atlético Lousana, leva as barbanzás a perder o liderado. Agora mesmo son segundas a 3 puntos das coruñesas. Esta fin de semana é clave para a Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro, xa que recibe a visita das terceiras clasificadas, as Celtas B. O duelo disputarase o domingo ás 5:30 da tarde en Vista Alegre.